As organizacións asinantes deste manifesto levamos moito tempo defendendo que a comunidade internacional debería investir tempo e recursos en restablecer a paz en Oriente Medio, asumindo a súa responsabilidade nesta crise humanitaria que ven derivada en moitos casos das intervencións militares imperialistas levadas a cabo pola Unión Europea e os Estados Unidos de América, en función de seus intereses xeoestratégicos en moitos dos países dos que proceden estas persoas. As organizacións asinantes deste manifesto consideramos, pois, unha inmoralidade e unha grande hipocresía o que está a facer a Unión Europea coas persoas refugiadas e inmigrantes en xeral, e manifestamos o noso máis absoluto resentamento á política da Unión Europea e dos seus Estados membros ante a maior crise humanitaria dende a Segunda Guerra Mundial. Europa ten capacidade de resposta e de solución da mesma, e que non ten e vontade política para facelo. Por todo isto, en consecuencia, exiximos do goberno español o total rexeitamento do principio de acordo con Turquía no próximo Consello Europeo do 17 de marzo. Por último, compañeras e compañeros, ante a gravidade dos feitos que estamos a denunciar, animamos a todas as organizacións sociais e políticas e a todo o povo no seu conxunto que o promovan e participen nas movilizacións que se convocan en todo o Estado español para a tarde do 16 de marzo para denunciar a actitude dos gobernos e instituciones europeas e para exigir medidas urgentes ante a maior crisis humanitaria que se enfrenta a Europa. Si isto non se soluciona, continuaremos na rúa. A loita continúa.